Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. O protagonista da madrugada de hoxe é o meu ben querido amigo Carlos Abeledo, que dende a miña recordada Coruña regálanos no número 17 da nosa revista Nos, a xente do redor, un delicioso poema titulado Hai xente, ao que para min é un prazer poñer voz nesta madrugada dende o máis alto da nosa terra. Hai xente moi perversa, a quen non lle interesa nin atende cando se trata da vida humana. Que vou dicir se esquecen o que resta, ou tamén dos seus veciños que non comen? Que queren dicir cando din fame? Viron a fame algunha vez? Viron morrer os nenos? Viron morrer as crianzas cando nacen? Onde está o corazón? Ninguén o sabe. Soldados armados que defenden a quen ten 1000 propiedades. Aqueles que aseguran que os escravos son libres e deseñanlle a súa educación e din que son seus propios donos e que traballan para eles, non para os amos. Aínda que sexa diferente a cor da súa pel, eles son deles, naceron no curral da súa casa e traballan para os mesmos coma nós. Son como a irmáns, eu doume conta. Na escola me ensinaron que quen defende o seu cando lle rouban é un terrorista desalmado. Xamais me dixeron que un desilusionado. Pero así corre o mundo. O que está ben proxecta e o que está mal está desconfiando, aceptando que vaya todo a peor e que, como nos outros tempos, vou pedir o que é de un, e aínda que non pertenzo a ninguna seita, por protestar ombro con ombro me veredes soterrado na cuneta. Grazas, Carlos.